Trátase dun proxecto familiar rodeado de natureza que recrea un auténtico santuario prehistórico. En que consiste o parque? Dinosaurios animatrónicos. Conta con 23 especies a tamaño real, dende o Cretácico e o Xurásico ata animais da idade de hielo, xeo. Estas criaturas móvense e ruxen ao paso dos visitantes. Estrelas do parque. Atoparás dende o temido Tyrannosaurus Rex ou o xigantesco Brachiosaurus ata o tigre dentes de sable, o mamut lanudo e incluso algunha criatura de ficción como o Indominus Rex. O contorno. Son uns 30.000 metros cadrados integrados nunha carballeira galega. O percorrido faise a pé a través de 5 paseos temáticos. Máis dun quilómetro de sendeiros. Con estanques. Servizos. Dispón de zona de xogos, zona de picnic, cafetería, quiosco e tenda de agasallos. É un recinto totalmente accesible. Canto custa a entrada? Os prezos das entradas para visitar Terra Nublar son os seguintes. Adultos e mozos, a partir de 13 anos, 15,50 euros. Nenos, de 4 a 12 anos, 12 euros. Menores de 0 a 3 anos, de balde, gratis. Persoas con discapacidade, superior ao 33%, 5 euros. Consello. As entradas pódense mercar directamente na billeteira do parque ou de forma anticipada na súa web oficial, terranublar.com, o cal é moi recomendable xa que, ao ser unha novidade, adoitan esgotarse os pases para os fins de semana. Ten para comer alí? Si, ten cafetería. O parque conta cunha zona de cafetería e un quiosco onde podes mercar bebidas e comida rápida. Zona de picnic. Ademais, se prefires levar a túa propia comida da casa, o parque está deseñado pensando nas familias e dispón de amplas áreas de picnic con mesas baixo a sombra dos seus carballos centenarios. Ten aseos? Sí, por suposto, sendo un parque de 30.000 metros cadrados pensado principalmente para o lecer familiar e totalmente accesible, o recinto conta con aseos públicos perfectamente acondicionados. Pódese dormir alí? Non dentro do parque. O recinto de Terra Nublar non ofrece aloxamento propio, hotéis nin zona para pernoctar no seu interior. Tampouco ten espazo habilitado para caravanas ou acampada. Onde dormir preto? Ao estar situado en Vilela, Outeiro de Rei, a moi poucos minutos da cidade de Lugo, tes moi preto fantásticas opcións de turismo rural na comarca de Tarrachá, hotéis no centro histórico de Lugo ou áreas de autocaravanas e campings nos arredores.